presentar. Eu son Verónica Boquete Giamá, en la que todos me coñecen como Vero Boquete. Nací en Santiago de Compostela, o 9 de abril de 1986. Empecé a xogar o fútbol no Xuventú Aguiño de Ribeira, na Coruña, e no 2005 marchei para Zaragoza e debutei ali na Superliga. Logo estive xogando no Real Club Deportivo Español. E ali conseguí un subcampeonato da Superliga e dúas copas da raíz. No verano de 2010 marchei para Chicago Red Stars de Estados Unidos e ao Buffalo Flash. E logo regresei ao Real Club Deportivo Español. La temporada 2010-2011 anoté 39 goles en 26 partidos. ¡Foi emocionante! Nese verano fichei polo Philadelphia Independents e ali nomeáronme como mellor xogadora da Liga Regular e conseguí o subcampeonato de Women's Professional Soccer. En setembro cambiei para actor en el Tiburones da Top Division de Rusia, con quien disputei además a Liga de Campeones da UEFA Femenina. Desde 2012 fui cambiando de equipo, estive no Tireso de Suecia. Ali gañei a miña temporada da Liga Sueca e ao mes seguinte gañei o trofeo como mellor centrocampista. Perdín a Supercopa de Suecia no 2013, non se pode gañar sempre. En 2014 marchei ao Portland Sol. Logo fun a Francia e conseguín ser a primeira xogadora española en galar en gañar a Liga de Campeón. Estive no Bayern de Múnich durante dúas temporadas. Desde 2016 estive a xogar no Paris Saint-Germain e fun a finalista para a Liga de Campeóns despois de vencer o Barcelona en semifinal. Xoguei como capitana na selección española de fútbol femenino e desde febreiro de 2015 son embaixadora da UEFA para o desenvolvemento do fútbol femenino. E agora chego ao meu cambio actual. Vou vos dicir que xa non estou en París, que marchei ben noxe. Sabedes onde? Pois sí, vou xogar no Beijing, na Superliga China. Sabedes que tiven a oportunidade de xogar en varios países ben diferentes, nada menos que 6. España, Estados Unidos, Rusia, Suecia, Alemania, Francia. E agora vou a polo 7º. China, que experiencia. Estuve emocionada de marchar para lá e poder coñecer ese país tan curioso. Pero por enriba de todo, o fútbol é a miña paixón. Por la igualdade, que é o que...